Vivimos en Malpica de Bergantiños e aquí falase con Geada e Seseo Inclusivo. ¡Somos de Malpica! Onde eu vivo, o Seseo e a Geada son unha variante fundamental do galego. Non me digas. Home. Nós falamos un idioma que ten as variantes dialectais do bloque occidental. Non se coñece con certeza a orixe da pronuncia da Geada. Algúns lingüistas creen que é un fenómeno moi antigo herdado dos povos que vivían aquí antes da chegada dos romanos. A Geada nace pola evolución da propia lingua. Eu digo trigoio cando sinto noxo, erguer e zajar. Eu digo gato, galiña, gaivota. Pois eu digo gato, galiña, gaivota. Para nós, o gillán é o fillo da gaivota. Usamos a Geada. Nacín sendo galega e morrerei sendo galega. Nacín falando con Geada e seguirei no facendo. O Seseo en Malpica é implosivo. Decimos ves, des e cruz. Esta é a nosa fala. Estamos orgullosos dela. En Malpica, cando alga moi grande, decimos que é campal. Durante unha treboada, as nosas ondas son campais. Se algo sabe moi mal, dicimos que sabe hojas. Pero se sabe moi ben, sabe que florea. Eu digo tou, campal, che, jou ou o. Para nós, ir ao baño e ir bañarse a praia e chuparse ou tirarse de cabeza a auga. As festas de Malpica son campales e materiales. Son as mellores do mundo e ven xente na pila. E mouvamos hasta que nos fartamos. Se algo está moi rico, nos dicimos que está material. Se alguén vai moi maquillada, vai máis pintada como a porta. Nos temos un sistema de peso e medida propio. Un metro, un quilo. Non, nos falamos dun lote ou dunha mincha. En Malpica, a única maneira de evitar a pregunta ti non has da volta, non? É acabar cada frase cun che ou cun yo. Nos falamos así, pero seguro que en Laxe, Ribadeo ou Xinzo de Limia falan distinto, pero todo é galego ou gallego, como nos dicimos. Estou orgulloso da nosa lingua porque é a nosa lingua nai. A fala dos dos fillos da luz, como dixo o noso poeta Eduardo Fondal. Eu falo gallego porque sí, porque me peta, porque me sae de dentro. Porque me sale do fondo da alma, porque me dá a gana.